Hola a todos e todas, boas tardes, bos días aos que esteades en outros continentes ou boas noites, se dá a casualidade de que alguén este aínda máis alá. A idea de facer estes seminarios, estas charlas divulgativas, esencialmente xurdiu dentro do grupo de divulgación do ICFAE, a partir de José Edelstein, o noso profesor que é de orixe argentina, ahora xa é tamén galego, un galego argentino, que ten bastante trato co Instituto Santiago Apóstolo en Bos Aires. Entón, esencialmente, a idea inicial era facelo para xente que está en Bos Aires, como unha maneira de estar en contacto, a chegar a nosa contribución á ciencia dos galegos, non en galego, a diáspora galega na Argentina. Como tamén se anunciou a outros lados, é posible que haxa público en outros lugares de Galicia, do resto de España ou en Europa, e espero que haxa bastante xente tamén en Bos Aires. Estamos escoitando un pouco de música aquí galega de Xavier Díaz. Hai que facerlles un pouco de promoción aos artistas porque neste momento tan complicado para todos, pois para eles ainda un pouco máis, porque así como nós podemos seguir facendo a nosa actividade de maneira habitual, pois eles están máis parados, non? Entón, pois xa sabedes que quen queira escoitar a Xavier Díaz, que ademais sei que estivo de xira fai pouco por aí por terras austrais. Espero que disfrutarades moito dos seus concertos, é un dos meus artistas favoritos. Vou a conectar ou vou a ver agora que está pasando nas preguntas e respostas, porque sí que me gustaría, sei que hai 76 persoas que están conectadas. Se alguén quixese falar ou mandar... Vexo que desde a comunicación do Instituto Argentino Gallego Santiago Apóstol pois nos dan uns saúdos. Eu polo menos estou emocionado de poder dirixirme a vos e a ver se a próxima vez vamos quitar xa a musiquiña para que así me poidades escoitar mellor. A próxima vez poidamos falar. A idea mellor é que un de vos poida estar tamén de administrador do evento, posiblemente. Xa non será comigo, será con outra persoa. Entón, iso, a idea é achegar a ciencia que nós, os galegos, queremos que estamos facendo, sin tampouco pretender desmerecer a que se fai noutros sitios, porque, por exemplo, eu mesmo estiven colaborando con grupos de física de partículas experimentais aí en Argentina, na Universidade Nacional de La Plata, na UBA, na Universidade de Buenos Aires, e son grupos de altísimo nivel, de nivel punteiro, como poidamos ser nós. Se cadra a única diferenza é que, non vos poden dar esta charla divulgativa en galego, pero se algún día vos apetece, poderíamos vos poñer en contacto con eles para que vos den a charla desde aí máis localmente. Sen máis preámbulo, non haber tampouco moita posibilidade de establecer diálogo agora. Eso sí, que ninguén sexa tímido á hora de lanzar preguntas aquí no chat e interromperme. Pois vou a pasar a charla, que é unha pequena introducción á física de partículas desde a perspectiva de alguén que participou, como a min, nun experimento que descubriu o bosón de Higgs, ainda que cando se descubriu o bosón de Higgs eu xa estaba de volta en Santiago facendo outro experimento distinto, pero estiven na preparación deste experimento, o experimento Atlas, que xunto co outro experimento, o experimento CMS, descubriu esta partícula que explica, de alguna maneira, a existencia dunha propiedade da materia que é a masa. Que nós somos masivos, ás veces temos problemas de masa, co confinamento espero que todos e todas esteades ben e que tuver algún problema ou os meus sentimentos. Entón vou a pasar a compartir a pantalla e vadesme ver máis en pequeniño, o cal é unha pequena mágoa. Se non me vedes ben, protestade polo chat e intentamos amañalo, porque estamos aínda de proba e erro. Creo que fixemos probas ca nosa responsable de comunicación do ICFA, que é moi competente, pero ás veces estas cousas teñen tantas posibilidades que podemos meter a pata. Entón vou a meter
a presentación, que son aquí unhas transparencias, e vamos a intentar presentadas desde o principio. Creo que se está vendo ben, porque penso que estou vendo o que vos vedes. E, bueno, o Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, do que eu formo parte, é un instituto que está formado pola Universidade de Santiago e a Xunta de Galicia, e é o único centro que ten o selo de Excelencia María de Maeztu en toda Galicia. Hai outros centros no resto de España que sí que teñen ese selo, pero nós tivemos a sorte de conseguilo fai uns anos. Son uns fondos que se obteñen a través dun proceso competitivo. Bueno, pois para nós foi un gran pulo, unha gran posibilidade de mellorar a nosa actividade científica, internacionalizarnos aínda máis do que estábamos e medrar. Penso que estamos facendo modestamente un traballo que, bueno, que está tendo unha repercusión. Eu, a verdade é que me sinto bastante orgulloso de como fomos avanzando, entón, bueno, pois, por iso tamén aquí na portada, pois, poñemos que somos así centro de excelencia. Ben, como vos iba dicindo, a física de partículas a que eu me dedico, esencialmente do que trata é de intentar descubrir de que están feitas as cousas, de que están feita a materia, de que estamos feitos nós ou outra materia máis banal, inerte, non como os seres vivos, como pode ser un anaco de chocolate, non? Entón, se temos un anaco de chocolate e imos partindo e collemos unha onza de chocolate, ou de chiculate, non? Se usamos un hiperenxebrismo, e imos partindo esa onza en metades, collemos a onza original e partímola nunha metade, esa metade noutra metade, o cal sería un cuarto da primeira, ese cuarto noutra metade, un octavo, un 16avo, un 32avo, etc., etc. Se repetísemos, despois de facer eso 14 veces, outras 70 veces, ese cortar, a partir de 14 veces eu creo que xa necesitaríamos algún tipo de instrumento técnico, teríamos unha molécula, que unha molécula pois esencialmente é a fragmento de materia máis pequeno no que podemos dividir a materia e que idealmente, ou idealmente non, que mantén todas as propiedades da materia macroscópica, é dicir, se puidésemos saborear, o que pasa é que as nosas papilas gustativas non van a ser tan sensibles como para saborear unha única molécula, se puidéramos saborear unha única molécula de chocolate, pois sabería a chocolate. Ou, se puidésemos ulir unha única molécula de chocolate, pois ule como chocolate, etc., etc. Entón, a molécula mantén todas as propiedades do que ven sendo a materia macroscópica, sería a peza máis pequena que mantén. Pero sabemos que as moléculas, eu non vou entrar no mundo dos químicos, sabedes que os físicos temos bastante amizade, rivalidade cos químicos, pois non vou entrar nesta parte que corresponde máis coa química, ainda que tamén hai unha rama da física que é a física molecular, senón que vou a afondar un pouco máis e intentar desrachar en pedazos máis pequeniños, en anacos máis pequenos, o que ven sendo unha molécula e acceder así aos seus componentes. Dito iso, antes de avanzar niso, a maneira en que se agregan as moléculas entre sí para facer a materia que nos rodea, pois é esencialmente de tres formas distintas, non? Unha é a través de enlaces covalentes, como sabedes, facendo cousas como poden ser pois a materia orgánica. Outra é a través de enlaces covalentes tamén se establecen pois minerais, créanse minerais como pode ser o seixo, non? Os silicios, as cadeas de silicio, que son as que dan lugar a bastantes, ao que veñen sendo as pedras, non? Despois, hai outro tipo de enlace, que é o enlace iónico, que dá lugar a compostos como pode ser a sal común, non? Que usamos moito, e despois temos outra maneira de unirse as moléculas que é a través do enlace metálico, non? Entón, cando temos, por exemplo, un anel de ouro ou un anel de ferro, ou calquera cousa de ferro metálica, pois entón temos o que se chama un enlace metálico.
A persoa que vinculou un pouco o mundo microscópico co mundo macroscópico é este home daqui, que vedes que ten unha foto. Cando dou esta charla a rapaces de institutos, como pode ser o Instituto Santiago Apóstolo, digo, bueno, este tiña que estar estudiando, non? Ali no século XIX, que foi cando el naceu, porque a verdade é que debía de ter pouco éxito ligando, non? Era bastante feuchiño. É Amedeo Avogadro, que foi o que atopou que a cantidade de moléculas de hidróxeno que hai nun gramo de materia son 6,02 por 10 elevado a 23. É dicir, 1 billón de billóns, un montón de moléculas para que teñamos en un gramo de materia esa é a cantidade de átomos de hidróxeno que hai, non? Pero, xa vos digo, eu non vou entrar no mundo da molécula, vou afondar máis dentro das moléculas. Vamos a rachar as moléculas en pedaciños pequenos e imos ver de que están feitas as moléculas, que están feitas de átomos, e, a súa vez, que estrutura teñen esos átomos. Os átomos dos que están feitos as moléculas, típicamente na materia orgánica, átomos de carbono, de oxígeno, de hidróxeno, de nitróxeno, estruturanse en dúas partes. Unha primeira parte é o núcleo, que é moi denso, é pequeniño, e despois temos alrededor do núcleo unha nube electrónica. Cando vamos a Google, a Internet, e facemos unha pescuda de núcleo e nos sai unha foto, pois resulta que unha das primeiras imaxes que aparece é esta daqui, que teño eu na miña transparencia. Esta é posiblemente a peor imaxe da historia e é completamente desacertada, porque non vos podedes preguntar, porque a menos que o fagades no chat, deixadme ver se hai alguna preguntiña no chat. Non. Por que esta é moi desacertada? Por que é desacertada esta pregunta? Bueno, pois porque vedes que o tamaño do núcleo é prácticamente igual que a do átomo inteiro, non? E isto, pois, non é así. Iso sí, unha das primeiras cousas que nos atopamos cando estudamos un núcleo é a primeira partícula elemental que descubrimos os seres humanos, o electrón. O electrón é o primeiro que identificamos como partícula elemental, foi descoberta por un físico inglés que se chamaba J.J. Thomson en 1897 e, esencialmente, para min, unha das cousas que me chama máis atención é que vexades que a rama da física de partículas é unha rama completamente recente, é dicir, estamos en 2020 e de 1897 ao ano 2020 pois pasaron 123 anos. Cando eu nacín en 1972, aínda había persoas que a mellor naceran en 1897, entón podía decir que había a física de partículas, había xente que a viran nacer, non? É posible que xa non haxa xente que vivira 123 anos, creo que as persoas máis lonxevas están en torno aos 115 anos, pero xa vedes que estamos en escalas de tempo pequenas con respecto do que ven sendo a vida do ser humano. É dicir, a física de partículas é algo completamente recente, non? E o electrón, que foi a primeira partícula descoberta, descubriuse en 1897. Vale. Entre 1897 e 1911 non se sabía moi ben como estaba estruturado o átomo. Os electróns, que andaban por aí e sí que se sabían que eran partículas, e entendíase o que era a carga eléctrica, pois resulta que se pensaba que estaban algo así como nadando en unha especie de masa, unha especie de materia. Eso deu lugar ao que os británicos chamaban, os anglosaxóns son moi amigos dos cakes, non? E dos pastéis, ao modelo da materia que se chama o modelo do pastel de pasas, de uvas pasas, que esencialmente, se vos fixades aquí, alguén decidiu, estas son fotos que eu saco de Google, non? Cando buscades pastel de pasas materia, pois alguén fixo un pastel de pasas redondo para recrear ese modelo. Esencialmente é un pastel no que cada unha das pasas sería un dos electróns, non? O electrón identificábase con unha partícula dura nesa materia máis branda,
pero o resto da materia pois era unha especie de como un líquido ou unha especie de alfombra ou espuma onde as pasas estaban embebidas, non? Pero isto cambiou no ano 1911 cando un físico que se chamaba Ernest Rutherford, que era de orixe neozelandés, que estaba traballando en Manchester, lle dixo aos seus estudiantes de doutoramento. Isto é bastante típico, non? O profesor que lle dice aos estudiantes de doutoramento: bueno, ocorreuseme un experimento, vos ides ao laboratorio e facede. Estes dous estudiantes de doutoramento, un deles foi moi famoso, chamábase Geiger, era de orixe alemán, e entón sabedes que foi o que despois descubriu, non, inventou o contador Geiger, co que hoxe medimos a radiación, non? Bueno, pois dixolle estes dous estudiantes en 1909 Ernest Rutherford: ide aí ao laboratorio e bombardeades unha lámina de ouro, unha lámina que é moi finiña, que lle chamamos pan de ouro e que se usa típicamente en decoración para facer estos marcos tan barrocos que hai nestes espellos, non? Que son tan dourados, cúbrese. Entón, bombardeades un pan de ouro cunha cousa que se chamaban partículas alfa. Entón, aquí xa vos mentín un pouco, non? Porque vos dixen que a única partícula que se descubrira hasta o momento era o electrón, pero é certo que nese tempo, entre 1898 e 1911, tamén se descubriu a radioactividade. A familia Curie pois descubriu a radioactividade e, en particular, había unhas partículas moi pesadas que chamaban partículas alfa, das que descoñecían a súa natureza, eran un gran misterio, pero que eran como unhas 8.000 veces máis pesadas que o electrón, por lo tanto, moito máis pesadas que a única partícula que se coñecía, e que emerxían de maneira natural dun certo tipo de materia. Bueno, pois Rutherford díxolle aos seus estudiantes: bombardeade con partículas alfa que saen naturalmente unha lámina de ouro e a ver que pasa. Nós imos recrear o que pasou. Bueno, aquí está Rutherford, vedelo aquí, era fillo duns pastores de ovellas en Nova Zelanda e foi a dar despois, entre outros sitios, a Manchester e a McGill en Montreal, onde eu tamén despois traballei. Bueno, pois o que pasaba coas partículas estas alfa é que cando bombardeaban, algunhas delas pasaban a través do átomo sen desviarse, a primeira delas. A segunda, algunhas delas, era un exemplo, que se me salta isto aquí, vamos repetir o experimento rapidamente. A primeiras partículas pasaban, meu pai fico rabo dereito, que é cando un can vai a toda velocidade, non? Lanzado, e non pasa nada. Algunhas moi poucas, unha de cada 2.000, rebotaba no que hoxe sabemos que é o núcleo do átomo, e despois había bastantes das outras que deflectábanse, pero seguían bastante cara adiante. Este tipo de partículas, as segundas, as que rebotan nalgún sitio e volven cara atrás, que eran moi pouco frecuentes, chamaronlle moitísimo a atención a Rutherford. El dixo: é como se lanzases un obús contra un pan e volvese contra atrás, non? Eso era algo que era completamente inesperado e esencialmente revelou unha natureza da estructura da materia que era descoñecida. Agora é o que explicamos nas escolas, non? Que o átomo ten un núcleo central moi pequeniño e despois unha corteza moi grande e que o núcleo é moitísimo máis denso que o resto do átomo. Pero, daquela, para eles era un misterio, en 1911 e descubriron, non? Polo tanto, volvendo á figura esta orixinal, este núcleo, que é a metade do átomo, é completamente falso. O tamaño do núcleo é típicamente como o tamaño dun gran de sal. Aquí utilicei o dialecto da Fonsagrada, que é de onde é meu pai. Entón terminei a palabra gran en vez de en N en U. Un grau de sal tería dentro da Catedral de Santiago que sería todo o átomo. O sea, fixadevos que o núcleo é completamente diminuto con respecto do tamaño do átomo. A maioría do átomo está constituído pola corteza electrónica. Os electróns que andan por aí, digamos, arredor do núcleo en posicións que non sabemos moi ben cales son, imos ver sucintamente agora de que vai eso, pero comparadeo co tamaño da Catedral de Santiago, os que estivechedes por ali, e os que non, pois, seredes benvidos cando que irades, cando a volvan a abrir, claro. Vale,
Pois entón, hai outra cousa que é moi misteriosa e é que o núcleo contén o 99% da masa do átomo. É dicir, que nese gran de sal, a materia concentra, o 99% da materia do átomo está concentrado nun gran de sal e comparado co tamaño da Catedral de Santiago. É dicir, que realmente nós estamos feitos de pequenos perdigóns superdensos e superpesados que están rodeados por un montón de algo así como esas nubes de mosquitos que ás veces no verán nos rodean e que non sabemos liberarnos delas e que son moi lixeiras. Entón, eu quero que reflexionedes sobre iso internamente porque realmente é moi interesante pensar que esencialmente estamos feitos de puntos de materia, non? Non sei se temos preguntas, algunhas. Temos algo no chat. A ver. Perdoade porque me deixo levar e despois aquí hai tantas opcións que, a ver. Como a partícula de Deus, que se redescubriu en 2012, é moi recente. Pois eso, a partícula de esa é da que vou falar eu, da do bosón de Higgs, exactamente. Que é a última partícula que descubrimos. Vale. Esta sería unha visión bastante máis realista do átomo. Fixadevos que aquí estaría o núcleo, moi pequeniño, é unhas 100.000 veces máis pequena que o átomo enteiro, e o átomo tería todos os electróns nunha nube, e isto é cousa da física cuántica. Outro día, se queredes, douvos outra charla un pouco máis de física cuántica, ou se vamos a falar de física de partículas, sería a nube de electróns que están por aí en posicións non definidas nesa cousa que se chama física cuántica, que non sabemos se o electrón está nun sitio ou non está, ocupando o que se chaman os orbitais atómicos que forman unha nube arredor do átomo, non? Os que en química oirades falar do orbital atómico, un S, o 2P, o 3D, esas cousas que nos contan os químicos para despois explicar ao mellor a estrutura de como se van colocando en distintos niveis de enerxía os electróns no átomo, pois este sería, como é esférico, pois un posible orbital 1S, porque ten simetría esférica, non? Onde o electrón ocupa esa nube de probabilidade que agora entendemos un pouco mellor gracias aos que descubriron a física cuántica, Erwin Schrödinger entre eles, un dos meus físicos favoritos. Vale, que pasa? Estánme preguntando aquí algo polo chat. Como se descubriron os electróns? Pois eu penso que o que fixeron para descubrir os electróns esencialmente foi que os arrancaron, crearon unha tensión e entón o electrón saliu despedido. Pois como crearon unha tensión? Pois con algún tipo de pila voltaica. Non son un gran experto na historia da física, pero entendo que o que pasou é que arrancaron electróns e crearon algo así como un pequeno rayo catódico, que rayo catódico quere ser un rayo de electróns, esencialmente creando unha diferencia de voltaxe entre dous puntos, e iso fixo que se arrancaran electróns e saísen cara fora. Entendo que despois é posible que os detectaran en algún tipo de sistema como puide ser un papel fotográfico. Eso sí, para ver se eran partículas ou non, o que necesitan é ver canta masa teñen e canta carga eléctrica teñen. Para iso, posiblemente, puxeron un campo magnético aí polo medio. Vamos ver despois como se descubren as partículas. Ok. Os núcleos. Os núcleos poden subdividirse en protóns e neutróns. Partículas que teñen carga positiva e outras que non teñen carga, pero que tamén son moi importantes porque dan estabilidade aos núcleos. Nós estamos feitos de núcleos de materiais como o carbono, o oxígeno, o nitróxeno, e non serían estables se non houvese neutróns. Entón, nós mesmos, cando nos medimos nunha balanza, nunha báscula, esencialmente o que estamos é contando cantos son o número de neutróns e protóns que temos, porque xa vichedes que os electróns contribúen pouquiño á cantidade de masa que nós temos, non? É unha curiosidade que o protón teña xusto a mesma carga co electrón, pero de signo contrario, a pesar de que vamos a ver que os electróns e os protóns son moi diferentes, porque así como os electróns creemos que non se poden dividir, os protóns e os neutróns que están no núcleo sí que se poden aínda dividir máis. Pódense
separar en fragmentos e sabemos hoxe en día que cada neutrón ten dentro dúas partículas dun certo tipo que se chaman o quark D e unha partícula de outro tipo que se chama o quark Q. Aquí está unha animación que collín do CERN, que nos la facilitou para facer este tipo de presentacións, e fixadevos como se moven. Despois vamos ver outros dibuixiños parecidos a estes, no que ainda vai a resultar máis gráfico. E tamén vos vou a desvelar algún misterio máis, porque tanto neutróns como protóns, ademais de esos tres quarks, teñen máis cousas dentro. O protón ten, así como o neutrón tiña dous quarks D e un quark U, o protón ten dous quarks U e un quark D. O tamaño típico de un neutrón e dun protón é da orde de 10 elevado a menos 15 metros, que é un cero con unha coma seguido de 14 ceros e despois un 1. É difícil de imaginar, é unha 1000.000.000ª parte de un metro, que posiblemente son as escalas máis pequenas que estamos medindo, aínda que últimamente, cas ondas gravitacionais, que son cousas que se están estudiando, por exemplo, tamén no ICFAE, estamos medindo escalas máis pequenas e bastantes máis pequenas que o tamaño dun protón. Os quarks pódense dividir, pero xa estamos como neste xogo das famosas bonecas rusas, non? De que vamos mirando e ao final chegamos á boneca máis pequena. A gran pregunta é se os quarks se poden aínda dividir máis, ou as partículas máis pequenas. Pois creemos que os quarks xa non se poden dividir, que son as partículas elementais máis elementais, no sentido de que non hai outras por debaixo, non están compostas de outras, polo menos hasta tamaños de 10 elevado a menos 18 metros sabemos que os quarks non se poden dividir en outras cousas máis pequenas. E os electróns creemos que tampouco se poden dividir. Entón, de alguna maneira, os que vos gusten as matemáticas, podedes pensar en que electróns e quarks son algo así como puntos no espazo e podedes identificar un punto matemático con un electrón ou un quark. Entón, eso é desas típicas cousas que, ao mellor pola noite, vos dá para pensar un pouco sobre a natureza e a relación entre as matemáticas e a física. Vale, unha pequena paradiña. Xa vichedes que dividimos a materia en anacos pequenos hasta chegar ás moléculas, despois as moléculas en átomos, os átomos no núcleo e a corteza ten os seus electróns, os núcleos están separados en protóns e neutróns. Protóns e neutróns están formados de quarks indivisibles e, polo tanto, de alguna maneira, toda a materia que nos rodea, a materia convencional da que estamos feitos, e aquí xa vos advirto, hai un pequeno spoiler de que despois vamos a ver que non é certo, estaría feita de tres partículas, os electróns, os quarks U e os quark D. E isto é unha figura tomada dun cómic do CERN que reflicte como sería un físico de partículas. Xa ves que hasta nos pintamos nós regular, non? Porque non é moi guapo e teríamos como un físico de partículas descubre as partículas. Se só tivéramos tres partículas, eu creo que estaríamos todos desempregados, pero afortunadamente pois hai bastante máis. Ímolo ver. Quen queira agasallar a súa persoa especial, un bonequiño, un peluche dun quark up, un quark U, pois hai unha tenda que se chama The Particle Zoo que os vende. Creo que son bastante pequeniños, na tenda do CERN pois podíanse mercar. Este ten así un pouco de pinta de pimento de padrón, pero parece que lle deu o sol e puxose vermello, non? E tamén tedes o quark down, este mirando cara abaixo, non? Así que, quen queira, xa sabe, non levo comisión, polo menos que se saiba, o que pasa que xa o anunciei tantas veces que deberían de empezar a considerar darme unha, e o que prefira o electrón, aquí o tedes, xa vedes que como está na orixe da carga eléctrica, estáis super contento e entón podedes intentar, quen lle guste máis o electrón que os quarks, pois pode regalarlo a súa persoa máis querida. Preguntas que se fai un físico pola noite cando non ten outra cousa mellor que facer. Que é a materia? Bueno, pois, como todo, as cousas defínese en base ás súas propiedades. Por exemplo, para definir a materia podemos decir que a materia é algo que ten carga eléctrica, pero
xa bichedes que non toda a materia ten carga eléctrica, inda que tamén podemos definir algo en base á ausencia dunha propiedade, non? Pois hai xente que non ten pelo, entón, pois, é calva, e outros teñen pelo, e entón, pois, teñen pelo. Entón, podemos, de alguna maneira, todos nos definimos en base ás nosas propiedades. Outra propiedade que tería a materia sería o momento magnético. As partículas poderían verse como pequenos imáns, e, de feito, o electrón, o quark U e o quark D, esas partículas están todas imanadas, son pequenas brúxulas. E o volume, que, como vos dixen, é un pouco complicado, porque os electróns e os quarks son puntuais, e, de alguna maneira, poderíamos decir que só ocupan un punto no espacio. Nós estamos acostumbrados a pensar na materia como algo que ocupa no espacio. É dicir, se eu meto un elefante na miña bañeira, pois a auga vai sobardar por fora, vai sair. Entón, de alguna maneira, entendemos que a materia é algo que ocupa volume. Pero, bueno, xa vichedes que como interacciona a materia a través das súas capas electrónicas e o que ocupa, o espazo que ocupa, é, sobre todo, o espazo que ocupan os seus electróns, non? E resulta que despois os electróns, cando intentamos afondar neles e ver se teñen volumen, pois parece que non teñen, non? Posiblemente a propiedade que caracteriza máis a materia sexa a unha partícula sexa a masa. Isto agora chamanlle Hulk, pero cando eu era pequeno chamábase a masa, non? E aí non sei se puidechedes escoitar como fai aí a masa, é o único efecto sonoro que ten as transparencias. Por aí foi hasta onde me chegou a enerxía naquel momento cando as preparei xa fai uns anos. Cantas persoas, dos 114 que aguantades, teñen reflexionado sobre a masa? Iso é unha pregunta que eu fago. E aquí sempre se fai un silencio un pouco incómodo, non? Porque todo o mundo debe pensar que isto é algo moi sesudo e moi difícil, hasta que de repente desvelo que un pode pensar na masa de distintas maneiras, non? Hai quen prefira a masa masculina, hai quen prefira a masa femenina, pero todos máis ou menos temos tido os nosos pensamentos materiais sobre a masa en ese tipo, de algún tipo, non? Romántico ou de outra maneira. Pero, bueno, normalmente, cando dou esta charla nos institutos de secundaria, aquí agora montase un superpollo e os profesores teñen que poñer orde, que o fan sempre moi ben, hai que agradecerlle aos profes de secundaria, e entón volvemos ás cousas serias. Vale, pois hai tres maneiras de definir a masa. A primeira sería como unha resistencia ao movimento. Non sei se funcionará moi ben a animación pola videoconferencia. Se eu teño unha persoa e lle dou unha patada no cu, pumba, sale cunha certa velocidade, un intercambio de momento. Se agora cuadriplico a súa masa e lle dou a mesma patada no cu, a cantidade de movimento é menor. Por qué? Pois porque hai unha cantidade que se chama masa que relaciona a forza ou a intercambio de momento que eu imprimín coa aceleración de quen saiu aí. Eso sería a segunda lei de Newton e, polo tanto, a lei de Newton defínenos, de alguna maneira, o que é a masa. Outra maneira de entender a masa é a través de como se atraen dous corpos pola forza gravitatoria. Se temos dúas masas, a interacción gravitatoria entre eles é proporcional ao produto das masas, ao produto da masa dun corpo pola masa do outro corpo. E este tamén foi Newton, non? A verdade é que moitos de nós pasamos en pena nin gloria pola vida e Newton xa, el por si só, deu dúas maneiras de definir algo tan fundamental como é a masa, non? Da que estamos feitos. A terceira maneira de definir a masa é debido a outro xenio, que foi Albert Einstein, que é que a masa é simplemente unha manifestación de enerxía. Hai máis preguntas. Eu estou aquí medio dormido. Con rayos catódicos e cruz de Malta. José Edelstein, que está aquí botando unha man. Cando cree que se podrán ver os átomos a microscopio? Un por un non se poden ver con un ollo, o microscopio típico co que miramos, non? Senón que hai que utilizar algún tipo de microscopio especial, unha cosa que se chama microscopios electrónicos, por exemplo. Entón, hoxe en día xa podemos observar cousas como os átomos a través de microscopios electrónicos e estruturas de tamaño atómico cos microscopios electrónicos. Si aí hai a discusión de que significa ver
é certo que cando temos que discutir moito desto para nos ver a través dos nosos ollos, pero os nosos ollos son detectores que necesitan unha certa cantidade de estímulo que ven a través de partículas de luz. Entón, nós, como vos dixen a través de Avogadro, non podemos ver un número... Bueno, necesitamos unha cantidade de fotóns, que son partículas de luz, para poder ver algo. Como determinou Avogadro cantos átomos había en un gramo de hidróxeno? Ui, pois non a sei, buscarei, non? Que pasa cando un átomo gana ou perde protóns? Pois que se convirte en outro elemento químico diferente. Entón, é a famosa pedra filosofal, como convertir o ouro en plomo, non? Como transformamos uns elementos químicos en outros? Pois cambiando o número de protóns que ten o núcleo. A oposición a cambio de movimento é... Ui, Santiago, creo que non acabaches a túa pregunta. Se podes completar, porfa. Moi ben. Vale. Correcto. Bueno, perdón, que ás veces me perdo, non? Vale. Volvemos entón á terceira forma de definir a materia, que é como unha forma de enerxía. A materia é unha forma moi concentrada, é unha maneira moi eficiente de concentrar a enerxía. Realmente somos enerxía camiñante, os seres humanos. A maneira de transformar materia en enerxía, que é algo que só coñecemos desde que Einstein o postulou, debeu de ser sobre o ano 1905, a primeira vez que o fixo, aínda que despois se desenvolveu durante o primeiro tercio hasta mediados do século XX, sucede que bate cunha cousa. La masa nos oposición a cambio de movimento? Pois sí, efectivamente, é o que se chama inercia, e é o que quixen, ao mellor non moi afortunadamente, reflectir aquí, é dicir, esta persoa, que agora non me sai, esta persoa daqui ten menos masa e entón adquire máis movimento ca mesma patada que esta persoa que ten moita máis masa, entón adquire menos movimento ca mesma patada, non? Entón, quero decir que con máis masa tivo menos movimento. Vale, entón, unha das cousas que temos é que non somos ou non sabemos maneiras de transformar materia en enerxía de maneira moi eficiente. Hai maneiras de facelo, pero só unha porcentaxe moi pequena da materia que temos e que utilizamos se transforma en enerxía. Iso sucede, por exemplo, cando temos unha fonte radiactiva do tipo gamma, que é diferente da de tipo alfa, da que falei antes, que emite unha cousa que se chama rayos gamma. Rayos gamma non son outra cousa que rayos de luz de moita enerxía. Aí hai materia que se está transformando en enerxía electromagnética e que podemos enfocar cara, por exemplo, un tumor para combatir o cancro. Outra maneira boa na que nos beneficiamos da transformación de materia en enerxía é a través do Sol. Nos estamos vivos porque o Sol nos está iluminando, no Sol está habendo unha transformación constante de materia en enerxía electromagnética, que é a que recibimos en forma de Sol, de luz e de calor. Por suposto, hai outra que, bueno, se pode discutir aos seus pros e os seus contras, que é a transformación de materia, en particular de uranio, en enerxía eléctrica. E, finalmente, hai unha versión de transformación de materia en enerxía que é deleznable, que é o uso de bombas atómicas, non? Pero aquí está un pouco, non o dixen aí, pero esencialmente unha bomba atómica equivale á transformación de aproximadamente 1 gramo de materia en enerxía. É dicir, un destos clips que utilizamos para prender un par de papéis, pois se transformamos ese clip todo en materia electromagnética, entón resulta que eso é o equivalente a unha bomba atómica pois destas tan potentes que se fan e que afortunadamente non se explosionaron máis que en probas, excepto en 2 casos. Vale, este non é o tema da nosa charla. Newton 2, Einstein 1, non? Victoria para Newton neste pequeno partido de fútbol
de definir que é a masa, e entón Einstein definiu un tipo de masa, a equivalencia de masa a enerxía, e Newton a masa inercial, a resistencia ao movimento, e a masa gravitatoria, que é como nos atraemos os corpos a través da interacción gravitatoria. Unha boa pregunta que se faría un físico é se estes tres tipos de masa, este caso en trabalínguas, non, son equivalentes. Bueno, pois todos os experimentos até de agora demostran que os tres tipos de definición de masa son equivalentes. O valor que metedes nas vosas ecuacións na segunda lei de Newton, na lei da gravitación universal de Newton ou na equivalencia entre masa e enerxía de Einstein é o mesmo valor. Os tres son masas. Ui, xa levo 56 minutos, pero isto vai ser larguísimo. E aquí ven o primeiro misterio, que é que cando medimos a masa dos quarks de un protón ou de un neutrón e o comparamos ca masa que con distintos métodos, con un espectrómetro de masas, teñen o protón e o neutrón, atopamos que hai un grande efecto. Resulta que o quark Q non se pode medir porque, bueno, teñen un pequeno problema, non podemos arrincar os quarks dos protóns e dos neutróns. O quark Q ten unha masa que está en torno a 2,4 nunha certa unidade, o megaelectronvoltio, que é unha unidade moi pequeniña. E o quark D sería como case 5 unidades diso. Se sumades dúas veces o quark U e o quark D, danos que en estas unidades o protón tería unha masa de 12 unidades. Bueno, pois cando vamos e medimos a masa do protón, danos 938 unidades. É dicir, que o protón é unhas 100 veces maior, máis pesado, que a suma dos seus quarks. E ao neutrón pásalle unha cousa parecida. E entón, aquí está a orixe da masa da que estamos feitos nós. De onde credes? Non sei se hai alguén que queira preguntalo. Temos aquí 3 preguntas novas. Cal é a diferencia entre masa e peso? Ben, a masa esencialmente sería a masa inercial e o peso sería no planeta Terra o produto da masa pola aceleración da gravidade, que é 9,81, a constante. Entón, realmente, esencialmente, non hai unha diferenza, senón que o peso sería con que forza nos atrae a Terra, que é o produto da nosa masa pola constante da gravitación universal pola masa da Terra, non? E a distancia ao centro da Terra. Entón, esencialmente, a masa sería algo que sería unha propiedade nosa que poderíamos ter en calquera lugar do universo, mentras que o peso en particular é con canto atrae a Terra a nosa masa no planeta Terra. E entón, esa sería un pouco a diferencia. O peso está vinculado ao planeta, pero nada máis, nese sentido. Vale. Entón, protón e neutrón son moitísimo máis pesados que a suma das masas dos seus quarks. Bueno, pois, a masa do protón e do neutrón ven de como se pegan entre sí os neutróns e os quarks dentro dos neutróns e dos protóns. É unha bola enerxética, un protón e un neutrón é unha bola enerxética a través dunha cousa que se chama interacción forte, que constitúe o 90% da nosa materia. Somos bolas enerxéticas. Eu, cando fixen esta transparencia fai xa moitos anos, a min evocoume a dúas cousas. Non sei se vichedes a película Great Balls of Fire, non? A película Top Gun, que cantan a canción aquela de Great Balls of Fire de Jerry Lee Lewis, non? Grandes bolas de lume, non? Somos bolas de lume, porque para min o lume é unha palabra que evoca enerxía, non? E claro, neste caso, os protóns e os neutróns, imaginámolos redondos. E despois aquí está Cristiano Ronaldo, non? Que decía, bolas de enerxía, son especialista, non é? Xa cambiou de club 2 veces, pasou polo Real Madrid, e eu puxeno como non son madridista, agora vais a mitade dos que estades vendo a charla, pois os chupinazos que lle dá as bolas, antes puxeron actor porno, pero decidín non poñelo máis. A forza coa que se atraen os quarks dentro dun neutrón e dun protón é 100 billóns de veces máis intensa que a gravidade. E fixadevos que eso está pasando dentro dos nosos corpos. A partícula que é responsable de que se unan os quarks dentro de un neutrón e un protón é o gluón. Unha partícula que a mellor a vos non vos soa, pero que
tamén ten o seu peluche, polo mesmo prezo que os demais, e que está intensamente unindo os vosos neutróns aos vosos protóns e dando estabilidade aos vosos núcleos. Entón, fixadevos que é unha partícula fundamental nas nosas vidas. Vale, vamos a ver unha imaxe que me pasou o director do IFAE cando era máis novo, de como sería a estrutura dun protón. Entón, temos aquí os nosos 3 quarks, e aquí está a forza forte unindo os seus quarks aí a través desa interacción. Este é o 90% da nosa materia. Cando vos vades a báscula, o que tedes aí é un mogollón de quarks pegando entre sí aos quarks. Bueno, este é un experimento que se está facendo no CERN, no que se di, que pasa se eu comprimo un montón de protóns, fago unha especie de tortilla. Que sucede coa materia nese caso? Hoxe en día, no CERN, podemos reproducir iso, por exemplo, a través dun experimento no que un núcleo moi pesado, pode ser de chumbo, o que en castelán chamamos plomo, pois se fai colidir contra outro núcleo de chumbo. Facemos así unha gran tortilla de núcleos moi pesados que conteñen un montón de protóns e neutróns. Cada un desos núcleos contén do orden de 300 protóns e neutróns. En ese momento, pum, pois facemos unha gran compresión e pode suceder aí que recreáramos ou que recreásemos a materia nun estado inicial do universo xusto despois do Big Bang. Non vos lo dixen antes, vamos parar a musiquiña, senón vai nos reventar aquí, non vos dixen antes que, esencialmente, os quarks están encerrados nos nosos núcleos e nos nosos protóns, perdón, nos nosos protóns e nos nosos nucleóns. Non podemos escapar, non poden escapar deles, están confinados, o término técnico é confinados, hai confinamento, os quarks non poden escapar. Só no caso de que houbera unha gran presión e unha gran temperatura, ao mellor, e iso é o que se está facendo no CERN, bueno, ao mellor non, xa está aprobado a través do experimento, se pode crear un estado da materia inicial que se chamaría o plasma de quarks e gluóns. Vale, e entón, eso é unha das cousas que se fai no CERN, en experimentos, é o que chamaríamos o quark-gluón plasma, que eu o boco sempre con un plato típico galego, os que estedes fora, pois seguro que o vades a botar de menos, que é o caldo galego que nos facían aos galegos as nosas aboas sempre, e entón ese caldo primixenio do Big Bang pode recrearse en experimentos onde veríamos aí un montón de quarks e gluóns, como os que temos nos nosos núcleos, feitos na nosa materia. Vale, entón isto xa de alguna maneira anticipa unha das grandes preguntas ás que responde a física de partículas, é que se existiu o Big Bang, non? E sí, outra das probas é que cando observamos o universo, e iso mellor algunha das charlas que veñan na serie despois vos lo vai a responder, é que observamos unha radiación homoxénea, é dicir que miremos cara onde miremos, imos a ter esa radiación isótropa, é dicir que ven en todas direccións ca mesma intensidade, que ven de todas partes do universo. E despois, cando observamos o universo, vemos que todo o universo se está separando de nós, é dicir, que o universo está en expansión. A unión desas dúas cousas, digamos que é unha das grandes maneiras de confirmar que existiu o Big Bang, unha explosión inicial na que o universo, saindo de un punto, se está expandindo e naquel momento que o universo que estaba dominado por unha radiación moi intensa, a través dun efecto que se chama efecto Doppler, esa enerxía desa radiación vai se facendo cada vez menos intensa. Eso, bueno, se tedes unha caixiña e unha radiación metida na caixiña, non sei se... Bueno, facémolo noutro momento. Cando se vai expandindo o tamaño de algo, a enerxía do que contén, en principio, vai decrecendo. Bueno, vou ir un pouco máis rápido, saltar ao mellor unha parte daqui. Hai aquí algo que eu sempre poño para motivar que a xente que está empezando en física que saiba que hai moitas das cousas das que aínda non coñecemos.
Unha das cousas que non sabemos é canta materia hai no universo, porque hai un tipo de materia que non ten que ver cos quarks e cos gluóns da que descoñecemos a súa natureza, que se chama a materia escura, e sabemos que existe porque as galaxias rotan máis rápido na parte exterior, o que se chama a súa periferia, do que esperamos. Iso quer dicir que dentro das galaxias algunhas non teñen o que se chama o halo de materia escura, pero outras sí. Hai esa cousa que se chama materia escura que non podemos detectar máis que a través da interacción gravitatoria. E despois tamén sabemos que o universo se está expandindo máis rápido do que en principio poderíamos esperar pola cantidade de materia que contén. E iso chamámoslle o efecto de enerxía escura. Non sabemos moito nin de materia escura nin de enerxía escura. Sabemos, eso sí, que cantidade compón o universo de materia convencional, dos átomos, dos que estamos feitos, de materia escura e de enerxía escura. De átomos sería un 5%, de materia escura un 23% e de enerxía escura un 72%. Bueno, imos ir un pouco máis rápido porque senón estamos aquí hasta mañá, que xa levamos 1h10, eu a ver se a 1h30 son capaz de acabar, senón vou vos aquí a machacar. Vale, ui, que pasou? Saliuse a presentación? Non, estou ben. Estou ben. Un momento. Dá-me a sensación de que me fun da presentación, que estou eu agora... Un momentiño, porque algo pasou aquí. Temos que retomar... estou eu que estou moi guapo, pero... aquí estou. Non, equivoqueime outra vez. Un momentiño, stop sharing. Perdoade. Aquí estamos. E aquí... aí vamos. Retomamos, entón. A ver se son capaz agora de arrincalo. Ben, tamén vamos a saltar esta porque é recapitular. Bueno, xa estivemos falando de radiación. A radiación ten que ver cunha cousa que é a interacción electromagnética, a electricidade e o magnetismo. É posiblemente a interacción coa que estemos máis familiarizados, a interacción electromagnética. Por exemplo, o contacto, tocar algo, é moi electromagnético. Ten que ver tamén cunha cosa que se chama o intercambio, é dicir, dous electróns intentando ocupar o mesmo lugar do espazo, e o señor Pauli, pero iso podemos falalo noutro momento. Pero cando tocamos a alguén é moi electromagnético. Cando encendemos a luz ou ver é moi electromagnético. O electromagnetismo é posiblemente a interacción coa que estemos máis familiarizados e que nos resulta máis común e, polo tanto, non nos resulta moi extraño, non? O que pasa é que necesita, ás veces, de que haxa unha falta de balance de carga, é dicir, que haxa máis cargas positivas que negativas para que se manifeste dunha maneira moi explícita, pero, bueno, xa vos digo, a luz é algo electromagnético, estamos todo o día vendo cousas, o calor é electromagnético, o forno microondas, por todos os lados. Estamos chegando a vos o meu sinal a través dun sinal electromagnético, dos cables, etc. A partícula que propaga a interacción electromagnética, e xa metín a través do gluón antes a partícula que estaba nos núcleos, no neutrón e no protón, que fai que sexan estables o neutrón e o protón, era o gluón. Entonces, unha interacción é como un intercambio de partículas, non? Eu pasoche unha partícula, ti devolvesma, o que pasa que normalmente nos identificamos eso como eu pasoche un balón e vou para atrás, non? Pero, ás veces, as partículas intercambianse e o que resulta é unha atracción, non? Bueno, pois, a partícula responsable de carrexar a interacción electromagnética é o fotón, que tamén ten o seu peluche. O fotón, vedes que está aquí un pouco colocado, non sei se bebería ali un pouco de máis, un pouco de viño de Barrantes, e vedes que ten así os ollos así en cruz, que en a queira, pois tamén o pode pedir. Hai despois outra interacción que vai a ser moi importante para intentar entender o bosón de Higgs, que é a interacción feble. Esta é posiblemente a interacción a irmá pobre das interaccións, a máis esquecida, pero é moi importante porque está na orixe das reaccións nucleares que acontecen no Sol e, polo tanto,
Non estaríamos aquí se non houvese interacción feble. Por que é tan descoñecida a interacción feble? Bueno, pois que as partículas que carrexan a interacción feble resulta que son moi pesadas. Podemos pensar nesto como un balón medicinal. Cando eu che paso un balón que pesa 20 kilos, a longitude a que podo lanzalo é moi cortiña. O rango da interacción é moi corto. O fotón non ten masa. A partícula que carrexa a luz non ten masa e, polo tanto, viaxa a velocidade da luz, que é a velocidade máxima a que se pode viaxar, e por eso podemos ver as estrelas que están moi distantes. Pero as partículas que carrexan a interacción feble, en inglés dice a weak interaction ou en castelán a interacción débil, pois teñen masa, son moi pesadas. Son o bosón W e o bosón Z. Vale. Onde podemos ver o bosón W e o bosón Z? Bueno, pois podémoslo ver nunha interacción que se chama a desintegración beta, que é a terceira das desintegracións radiativas naturais. Xa vos falei das outras dúas, unha era a desintegración alfa, na raíz das partículas alfa, e a outra é a desintegración gamma, que podemos usar, por exemplo, para combater o cancro. Que sucede? Na interacción feble, resulta que aparecen unhas partículas que se chaman os neutrinos. E aquí sempre digo, na ciencia temos que ser atrevidos. Pauli, que era un físico alemán ou austríaco, eu creo que era austríaco, postulouna 20 anos antes de que se descubrira. É dicir, atreveuse a decir, existe unha partícula que non podemos ver, que non interacciona a través da electricidade, que vou a chamar, realmente quen lle chamou neutrino foi Fermi, el chamoulle originalmente neutrón. Despois descubriuse o outro neutrón que era moi pesado, e como este era moi lixeiro, pois chamaronlle neutrino. Foi Fermi quen lle chamou o neutrino. Niels Bohr, para intentar explicar o mismo que explicou Pauli, chegou a decir que a enerxía non se conservaba nas desintegracións febles. Iso xa vedes que, claro, el xa tiña o premio Nobel, entón puidose atrever. Onde están os neutrinos? En cada momento, por cada segundo que pasa, atravésanos 30 millóns de neutrinos do Big Bang. Pero iso non é nada comparado ca cantidade de neutrinos que nos atravesan que chegan do Sol. Aproximadamente 100 billóns de neutrinos nos chegan do Sol en cada segundo. Entón, pois, fixádevos. Que sucede? Pois que os neutrinos pasan a través de nós sin que nos deamos conta, prácticamente, porque son moi pouco interaccionantes, non interaccionan moito. A ver que vos perdín, non vai a ser que alguén este facendo algunha pregunta. Vale. Moi ben. Os nosos corpos son prácticamente transparentes aos neutrinos. Vale. Entón, unha pequena recapitulación, super rápido, se non acabamos, porque quero chegar á parte do CERN. Fai 15.000 millóns de anos houve un Big Bang, creouse radiación, a radiación aniquílase en materia e antimateria, creouse materia e antimateria. Que é a antimateria? O espello da materia, cargas positivas por cada carga negativa, momentos angulares que pasan de dereita a esquerda, o electrón tería a súa antipartícula, que é o positrón, o protón ten a súa antipartícula, que é o antiprotón, etc. etc. E así temos xa un montón de partículas que son todas as partículas que estudiamos os físicos que se chaman o modelo estándar. Que sucede? Que a maioría da materia xa vos dixen que está orixinada na interacción forte que se produce dentro de neutróns e protóns. Pero hai unha parte da materia que non expliquei. Unha é canta é a masa do electrón, a masa do quark Q, a masa do quark D. Hai outros quarks, ademais deses quarks, e despois está a masa do W e do Z, que son as partículas que carrexan a interacción feble, que son supermasivas. Esas son dúas partículas que teñen masa que non explica a interacción forte dentro de neutróns e protóns. E iso é o que vai a estar moi relacionado co bosón de Higgs. Bueno, aquí tiña un pouco de rollo, pero vamos a ir un pouco máis rápido. Esencialmente, a masa está moi relacionada co que chamábamos antes a resistencia ao movimento. Entón, podemos ver a masa como unha resistencia cando unha partícula se move no espazo, unha especie de obstáculo ao seu movimento.
que era o que alguén preguntou moi atinadamente e que tiña toda a razón. Que é o que se opón ao movimento de esos bosóns WZ ou aos electróns e que fai que adquiran masa? Bueno, pois é unha especie, é o que se chama un campo, é o campo do bosón de Higgs. Ao mellor non é unha analoxía moi afortunada, pero identifico un pouco como alguén que intenta camiñar na lama ou no barro, que ten unha oposición ao seu movimento, é dicir, non é capaz de avanzar. Isto sería unha ecuación e esencialmente do que quero que vos quededes con esta debuxo é que esencialmente eu teño unha partícula e cando se está movendo no espazo hai algo que se opón ao seu movimento e incluso nun momento dado, se a enerxía é suficientemente forte, moi intensa, podría crear unha perturbación nesa posición, nese campo que crea oposición ao seu movimento e xerar unhas partículas novas que serían os bosóns de Higgs. Pero eso necesita e require un montón de enerxía. Entón, o bosón de Higgs estaría na orixe da creación de masa dos quarks e dos bosóns W e Z. Os bosóns gamma, o fotón, que é o da enerxía electromagnética, e o gluón quedan un pouco fora diso. E este sería o mapa completo das partículas que coñecemos hoxe en día, que ademais do electrón ten outra, e do seu neutrino, outras dúas familias de quarks, de leptóns, que serían o muón e o tau, e outras dúas familias de quarks. Vale. Como atopamos partículas? Bueno, pois, esencialmente, con detectores de partículas. Que detectores temos? Estos serían detectores antigos, primitivos, papel fotográfico ou unha televisión que ten un tubo catódico. Hoxe en día temos outros sistemas máis modernos. Pero para crear novas partículas necesitamos acelerar as que xa coñecemos, protóns ou electróns. Eso faise con campos eléctricos e magnéticos en aceleradores. Un campo eléctrico sería algo así como unha moto que vai nun circuito, nunha recta, e un campo magnético é esencialmente o que fai que dentro de un acelerador de partículas as nosas partículas poidan torcer e dobrar como se fai nunha moto cando, debido ao peso do piloto, pois se torce cara á esquerda. Isto sería unha especie de visión de como un campo eléctrico acelera unha partícula, este non funciona ben, dentro do que se chama unha cavidade de radiofrecuencia nun acelerador, cambiando a polaridade aquí a partícula que ten carga, o electrón ou un protón vanse movendo, e vai como unha onda, como se fose un surfeiro en paquetes. Bueno, pois os nosos surfeiros van acelerándose en sistemas de aceleradores, como poden ser os aceleradores que hai no CERN, en Xenebra, no Laboratorio Europeo de Física de Partículas, pero tamén en outros sitios do mundo. Eu falo máis do CERN porque, como é un consorcio europeo no que está o Estado español, pois nos participamos e facemos a maioría dos nosos experimentos aí. E entón, esencialmente, unha partícula vai indo entre un sistema de aceleradores cada vez máis grandes, xerando, adquirindo enerxías maiores. Por que un acelerador ten que ser grande? Porque se o acelerador é pequeno, cando as partículas se curvan, fréanse por unha cousa que se chama radiación de sincrotrón. Bueno, imos acelerar porque xa perdo xente, xa levamos 1h20. Vale, no CERN, en Xenebra, é onde se fan os experimentos e é onde está o laboratorio que ten o acelerador máis grande do mundo. Esta é unha visión desde arriba, desde un avión do CERN, e esta circunferencia de aquí, esencialmente, reflexa cal sería a circunferencia que segue o acelerador máis grande do mundo, que é o LHC. Este sería o SPS, aquí estaría o PS, máis pequeniño, e este é a sede principal do CERN, que está en Meran, que é un suburbio, está nas aforas de Xenebra. Este é o aeroporto de Xenebra, para que vexades máis ou menos o tamaño comparado. O acelerador do CERN ten 27 kilómetros de diámetro e está 100 metros por debaixo da Terra. É dicir, isto é artístico, realmente está superposto, non se ve. Se vades no avión, non vos poñades a mirar a ver se vedes a circunferencia do CERN. O CERN, no LHC, ponlle a cada protón, que son as partículas que acelera,
a enerxía cinética dun mosquito. Pero acordadevos que un mosquito é unha cousa macroscópica que ten 1 billón de billóns de partículas. É dicir, que meter unha enerxía de un obxecto microscópico nunha única partícula é unha pasada. E máis, a enerxía cinética do feixe de partículas que ten o CERN equivale á enerxía cinética de un tren de alta velocidade. E é capaz de fundir 1 kilo de cobre, convertilo en líquido. No CERN hai un montón de físicos e hai 4 experimentos principais que están aí soterrados. LHCb é no que participo eu agora, e no pasado participei no experimento Atlas. Aquí de novo vemos a superficie está Xenebra e aquí debaixo están os 4 experimentos. Estos son visións artísticas de 2 dos experimentos, o experimento CMS, o experimento ALICE. Un grupo de Santiago participou en ALICE, que no que está buscando o plasma de quarks e gluóns. Este é o experimento no que participa agora o ICFAE, o LHCb, e este é o experimento Atlas. Estas son persoas, os experimentos teñen o tamaño de un edificio de 5 pisos aproximadamente. Vale, vamos facer un pequeno vídeo, que vale máis, unha imaxe vale máis que 1000 palabras, de como se construiu o experimento Atlas en 1 minuto, máis rápido do que eu falei. Fixadevos, aquí isto é unha especie de un detector que se chama calorímetro, que mide a enerxía das partículas. Isto é un imán, é o que se chama... como se chamaban estes? Non son dipolos, estes son os solenoides, que son enormes. Fixadevos como... Non sei como se verá a través da videoconferencia, pero tedes estes vídeos na página web do CERN, que en as queira ver. Esencialmente este é o experimento Atlas, o detector de partículas do experimento Atlas. Fixadevos comparado co tamaño das persoas, esencialmente é como un edificio de 5 pisos, non? Non sei se isto se está retransmitindo a unha velocidade razoable, podedes seguir. Vale. E agora imos ver como se detecta ou como se produce un bosón de Higgs nunha colisión no experimento Atlas. Un protón e outro protón realmente veñen en feixes, como xa vos dixen antes, en 2 grupiños, pois introdúcense no LHC. Para aproveitar ao máximo enerxía, o que se fai é que vayan 2 grupos de protóns en sentidos contrarios dando voltas. Isto, as leis da relatividade din que é así, que é mellor facer 2 que vayan un en sentido contrario do outro e facer un choque fronte a fronte e non que un estén parados e os outros acelerados. Vale, isto sería outra visión artística alternativa que vimos antes para un protón, que ten os seus quarks aí dentro, e van viaxando os protóns e de repente chegan a un sitio onde está colocado o noso detector e xusto no medio baten un contra outro e, bum, prodúcese unha nova nube de partículas e aí é posible, nun suceso, nunha destas colisións de cada 100.000, pode producirse un bosón de Higgs. Este bosón de Higgs, por exemplo, que sí que se produciu, porque escollín eu con moito cariño un evento no que se produce un bosón de Higgs, caracterízase porque hai 4 partículas que ás veces aquí que saen prácticamente transversais ou con moita ángulo con respecto da colisión inicial. Eu teña os meus 2 feixes de protóns que veñen así e, curiosamente, agora teño partículas que saen transversais a esa colisión inicial e con moita enerxía. Iso é símbolo de que se produciu aí unha partícula moi pesada que é un bosón de Higgs. Unha analoxía é como alguén que salta en pértega. Ven correndo horizontalmente e de repente salta case perpendicular á dirección do chan. E, ademais, hai moi poucos saltadores de pértega no mundo. Eu non coñezo a ningún. Entón, de alguna maneira, se poñemos aquí un detector ou algunha civilización allea, algunha civilización extraterrestre, podería detectar un saltador de pértega simplemente porque aquí atopa un contacto. Aquí temos outra visión alternativa de un suceso no que se produce un bosón de Higgs e 2 partículas en vez de 4, antes eran 4, que serían 2 fotóns, 2 partículas de alta enerxía que van case a 90 graus ca colisión original que era nesta dirección. Bueno, o que pasa é que para atopalo hai que facer un labor detectivesco e distinguir
as nosas partículas, que serían estas dúas de aquí, perdón, estas 4 de aquí, estas que saen por aquí, entre un montón de partículas que ocultan pois os nosos sucesos. Aquí xa me chamaron a atención e dixeronme, esta é unha analoxía un pouco non gender bias, un pouco non está moi ben porque este é un conto un pouco machista, entón excúsome por iso. O que pasa é que sí que é bastante gráfica, é detectar unha partícula nova é como ser sensibles, como era a protagonista deste conto, a un chícharo, na zona da Fonsagrada chamanlle un herbello, que está por debaixo dun montón de colchóns. É dicir, temos que ser capaces de detectar algo moi pequeniño que está por debaixo de un montón de cousas que nós chamamos os físicos de partículas fondo. Iso que fixeron no ano 2012 os experimentos Atlas FMS, detectaron esta pequena protuberancia sobre un fondo de de eventos, así moi continuo, e onde se ve esencialmente que aparecen aí nos dous experimentos ao mesmo tempo para unha certa cantidade de masa da nosa partícula. Bueno, este é o artigo, que aí estaba eu con outros 3.450, así que tampouco teño tanto mérito, onde se dá conta do descubrimento do bosón de Higgs no ano 1912. Bueno, case unha hora e media que vos din de historia. Non sei se vos gustou a charla. É certo que ao ser solo eu o que falo non me podedes interrumpir únicamente polas preguntas. Entón, vamos facer unha cousa, se queredes, podedesme preguntar agora o que queirades. A ver, vou a quitar a presentación, e a ver se me poño eu así máis grande. Para iso teño que darlle aquí a que? Xa non sei moi ben. Tedes alguna pregunta? A ver, publicachedes aquí algo? A ver, que vades a sair aquí. Moi didáctico, graciñas. Big Bang e creacionismo son teorías que se opoñen totalmente, é unha pregunta. Bueno, o Big Bang é unha teoría científica e o creacionismo é esencialmente algo relixioso, non? Que Deus creou o mundo. Cada un, obviamente, ten as súas crenzas e eu respeto-as todas. Podería alguén conxugar o creacionismo e decir que o Big Bang é o método que usou Deus para crear o universo. Eu son máis ben ateo e entón creo que o creacionismo é esencialmente unha teoría cultural, é dicir, alguén a creou literariamente, e o Big Bang é esencialmente unha teoría científica que se ten que comprobar con datos fundamentados, non? Como, por exemplo, que o universo se está expandindo e que, por efecto Doppler, pois observamos que todas as galaxias están separando, por exemplo, da nosa galaxia, da Vía Láctea, non? Entón, bueno, supoño que aí entra un pouco as crenzas de cada un. Todo o que chaman oscuros son cousas que non entenden, pregunta Santiago. Ben, é certo que a palabra oscura realmente está relacionada en que non emite luz e, polo tanto, non é sensible á interacción electromagnética. Pero é certo que podemos aproveitar para decir que non o entendemos. Enténdese máis da materia oscura que da enerxía oscura, polo menos do que eu sei. A materia oscura sí que hai evidencia científica clara de que, por exemplo, se aglomera alrededor das galaxias, porque fai que xiren máis rápido do que pensamos, e despois fai unha cousa que non aprofundei moito neso, que se chama efecto de lente gravitacional, é dicir, que se temos... A ver se son capaz de poñerme aquí un poquinho máis grande en vez de máis pequeno. Aí estou. Vale, si temos unha galaxia, nos estaríamos nun punto... Esperade, vou facer unha cousa que eu creo que... non vai funcionar, porque non o teño conectado. Bueno, vou un momento por un rotulador, que é a cousa que eu debía de ter aquí, que é posiblemente... Teño aquí o que chamades en Argentina la virome, e aquí lle chamamos un bolígrafo. Si eu teño
unha galaxia que emite luz. Eu teño, entón, a ver se é capaz de enfocar, sí. Teríamos a Vía Láctea, que somos nós, estaríamos aquí. Desde esta galaxia emítese luz. E aquí hai unha galaxia intermedia que, por efecto gravitatorio, fai que no traxecto entre a galaxia que está máis lonxe e nós, a luz se curve, pero vai tanto por arriba como por abaixo. Entón, temos visións duplicadas da mesma galaxia. Iso é unha cosa que se chama efecto de lente gravitacional e fai que, esencialmente, poidamos ver visións múltiples da mesma galaxia. Bueno, pois, a cantidade de curvatura da luz pois depende da materia da galaxia que está no medio e entón pois esencialmente vemos que aí hai máis materia que a que se observa se simplemente se fai unha contaxe a través da luz das estrelas que hai na galaxia, non? Entón, sí que de alguna maneira sabemos que existe a materia oscura. Sobre a enerxía oscura é posiblemente unha das incógnitas maiores. Supoño que se avanzou máis na investigación diso ou nos modelos diso, pero é difícil de saber. Sabemos que esa enerxía ten que existir aí porque o Big Bang, o universo está se expandindo a un ritmo superior ao que se esperaría simplemente se consideramos toda a materia que hai no universo comprimida nun único punto e, polo tanto, de alguna maneira, ten que haber unha orixe de enerxía aí que explique esa aceleración, non? É como unha bomba. Canta máis enerxía hai, máis rápido van os fragmentos da bomba, non? Pero deso, a verdade é que creo que se sabe moi pouquiño. Creo que hai 3 preguntas novas. Se os quarks teñen carga, que pasa nos neutróns para que estes non teñan? Bueno, pois resulta que o quark U ten unha carga eléctrica de 1/3 e o quark D ten unha carga eléctrica de menos 2/3 a carga eléctrica do protón. Entón, se sumas 2 veces 1/3 máis menos 2/3, xusto a carga do quark U cancela a dos quarks D. O sea, perdón, o quark D menos 1/3, o quark U 2/3. Entón, 2/3 menos 1/3 menos 1/3 dá 0. Podería o átomo non existir se tan só se descubriu fai poucos anos relativamente? Eu creo que hai evidencia experimental sobrada de que os átomos existen, non? Así que eu atrévome a decir que os átomos existen, non? Outra cousa que non os descubriramos hasta 1911 porque a torpeza do ser humano, pois, a pesar de que somos supoño que a especie máis intelixente, a veces non tanto, pois, digamos que non nos permitiu descubrilos hasta 1911, non? Pero realmente eu penso que sí. Bueno, penso non, existen claramente, non? E de feito toda a química está baseada na existencia dos átomos e evidentemente todos os avances en química e en física atómica non existirían se non houvese certeza. Vale, podría haber un modelo estándar específico para a materia oscura? O nome modelo estándar é un nome como todo, os físicos somos seres humanos e entonces damoslle nome ás cousas, non? No momento en que o modelo estándar non era estándar, había distintas posibilidades para os modelos de física de partículas, pois o modelo da física de partículas, o que chamamos hoxe en día modelo estándar, foise facendo peza a peza. Primeiro, entraron a interacción feble e a interacción electromagnética, unificáronse nunha cousa que se chamaba o modelo da interacción electrofeble. E máis tarde, aí polos anos 60, fíxose a interacción forte, fíxose unha teoría da interacción forte e todo se integrou nun único modelo que empezaron a chamarlle o modelo estándar porque como funcionaba tan ben e lles daba que os resultados sempre concordaban co experimento, pois foise convertindo en estándar, non? Entón, realmente, o nome modelo estándar é un nome, digamos que, adquirido. Nese sentido, podería haber un modelo estándar para a materia oscura? Sí, se algún día somos capaces de entender, tanto experimentalmente como teóricamente, a materia oscura e hai un modelo que a explique a un nivel moi bo, pois convertiríase no modelo estándar da materia oscura, non? Pero, ao final, sería unha terminoloxía, da mesma maneira que a gravidade, a teoría da relatividade xeral é un nome para unha teoría estándar da gravitación hoxe en día,
pois, como despois os físicos que o descubran o bauticen, pois dependerá deles, non? A ver, temos máis preguntas aínda. Graciñas pola... Encantou, moi didáctico, graciñas. A cantidade de luz no universo debe ser moi pequena? Pois bastante, non? Cando se fai de noite, notamos que se fai oscuro. É dicir, a luz no planeta Terra ven prácticamente toda do Sol. Pola noite, cando o Sol se oculta e a outra metade do planeta nos protexe da luz do Sol, hai unha parte da luz que aínda ven do Sol a través da Lúa, non? Que acaba sendo a cousa máis, se hai Lúa, é o máis brillante que temos no ceo pola noite, e a única luz que nos ven de fontes non solar son a luz das estrelas pola noite. Entón, bueno, pois a cantidade de luz que ves pola noite dache unha idea da cantidade de luz que hai no universo. Todo o que chaman... a ver, se temos outra... penso que non temos máis, non? Teños NIU 4 máis. Entón, o bosón de Higgs é o que pon resistencia ao movimento. O bosón realmente é unha cousa adicional, digamos que é un efecto engadido que ten o campo de Higgs. Cando Higgs postulou no ano 63 unha teoría, resulta que nas teorías, cando alguén fai unha teoría en física, ten que concordar pois ca teoría anterior, non pode contradecila. E unha das cousas que ten esta teoría do modelo estándar do que falábamos antes é que cando faz as contas é moi fácil que aparezan infinitos. E obviamente os infinitos non son físicos, non pode un medir infinita enerxía ou unha partícula de masa infinita. O modelo estándar, que é un modelo complicado, fai que aparezan infinitos. E hai que buscar a maneira de que esos infinitos se cancelen con outros infinitos para dar resultados finitos. Bueno, pois resulta que Higgs atopou que a única maneira de cancelar un infinito era que o campo que el metía para opoñerse á resistencia ao movimento dos electróns contivese unha nova partícula, e esa partícula era o bosón de Higgs. Naquel momento nin se sospeitaba que houbera o bosón de Higgs, e hasta 2012, até o ano 2012, non se descubriu o bosón de Higgs. Entón, o bosón de Higgs é unha consecuencia de que o campo de Higgs non dea valores infinitos. Creo que me saltei algunha pregunta por aquí. A antimateria defínese como inverso da materia. Entón, as características nas que se forman os elementos que conforman a materia, por exemplo, a definición de masa ou de volume e as súas propiedades, sucedelles tamén un cambio se se forman na antimateria. Uau, profunda esta, non? É certo que sí que hai propiedades que son, digamos que, transparentes ao cambio de materia a antimateria. Por exemplo, a masa é transparente, é dicir, o electrón e o seu equivalente de antimateria, o positrón, teñen a mesma masa. Non existe o concepto masa negativa. Barallouse esa posibilidade en algún momento. Por exemplo, un físico moi famoso que se chama Dirac, tivo unha teoría dos ocos, de que no espazo, cando se creaba un positrón, unha antipartícula do electrón, o que había realmente era un oco sobre un mar de partículas, non? Pero é certo que hai propiedades que, esencialmente, nas que a antimateria ten o signo contrario á súa propiedade á da materia, como na carga eléctrica ou no momento magnético, pero a masa ou o volume son, digamos, transparentes a eso. Pero, bueno, eso é bastante común na física, eso é relativamente común na física. Cousas que se transforman cambiando de signo, que serían o que se chaman pseudoescalares, e cousas que non cambian de signo ante unha transformación que serían escalares. O sea, non... José Antonio Jardón, como os fotóns son desviados por campos gravitatorios se a súa masa en repouso se considera nula? É moi boa pregunta, porque resulta que o fotón, a pesar de que na teoría de Newton non podería suceder, pero na teoría da relatividade xeral de Einstein, o que sucede é que o espazo-tempo se curva. E entón, o fotón xa non vai por un espazo-tempo rectilíneo, senón que
esencialmente vai como por un espacio-tempo peraltado. É algo así como cando vas nunha curva, non? E, digamos que o terreo se levanta un pouco. Ainda que ti non dobres o volante, o coche dobra só. Pois os fotóns pasalles un pouco iso. Realmente os fotóns o que sinten é que o campo gravitatorio curvou o espazo-tempo e entón o que eles van é, por o que se chama unha xeodésica, a curva de menor curvatura do espazo-tempo e entón toman ese camiño que é o que toman as partículas que non teñen masa na relatividade xeral. Ok, ainda temos 7 preguntas. A ver, sábese por que coincide a carga do electrón e o protón? Pregunta Anonymous. Pois é unha boa pregunta, non se sabe, pero hai unha teoría que di que existise unha fonte do campo magnético, é unha teoría tamén que postulou Dirac, hai outro grandísimo físico, que é que se existise un monopolo magnético, entonces a teoría de Dirac sí que explicaría por que a carga unitaria da eléctrica positiva e negativa son a mesma. A día de hoxe, de alguna maneira, é algo simétrico, pero realmente hasta certo punto impostado, non? E sería unha gran resposta, sería unha gran cousa que se alguén resolvese lle darían o premio Nobel, porque o protón e o electrón teñen cargas iguais, pero de signo contrario. Bueno, creo que imos acabar, porque non temos máis preguntas, non? A ver. Ok. Temos máis preguntas? Non? Bueno, ainda hai 74 de vos que aguantades aí, que aguantáchedes... outra pregunta máis. Perdonme un pouco, pode ser que algunha das bases da física actual estén erróneas, pero aplicáronse porque necesitabas empezar a traballar sobre algo. Bueno, sí, é unha cousa que ás veces sucede e ás veces funciona, non? E despois xa hai outra boa pregunta. Ben, ás veces funciona facer unha hipótese, ao mellor non errada, pero sí aproximada, e que nos dá un modelo que permite facer cálculos e que se descubre que era só aproximado, non? Por exemplo, na teoría da desintegración feble, da desintegración beta, Fermi postulou un modelo e despois descubriuse que interiormente existía unha partícula que é o bosón W que era máis completo, non? Pero a súa teoría realmente funcionaba bastante ben. Entón, moitas veces os físicos traballamos con hipóteses ás veces non incorrectas, pero sí incompletas, e outras veces traballamos con hipóteses incorrectas, o que pasa que, claro, como o método científico implica que temos que contrastalas co experimento, se unha hipótese non supera o experimento, pois entonces resulta que a teoría é incorrecta. Pode haber teorías que superen certo tipo de experimentos, por exemplo, a gravitación de Newton supera certo tipo moitos experimentos, pero non os supera a todos, por exemplo, a existencia de lentes gravitacionais ou a famosa precesión da órbita de Mercurio en torno ao Sol, non? Que só a teoría da relatividade xeral foi capaz de descubrir. Entón, acaban convertíndose en aproximacións. Pero é raro que haxa algo que funcione a moito nivel e que despois un día se descubra que tiñan os principios moi errados. Típicamente, se supera a proba do experimento, é que como mínimo era unha boa aproximación en certas condicións, non? Logo, outra boa pregunta é que co descubrimento do bosón de Higgs cerrase a porta a descubrir nova física? Bueno, é unha boa pregunta que ten unha resposta dobre, non? Por un lado, o modelo estándar non postula nada novo alén do bosón de Higgs. Polo tanto, hoxe en día, o mapa de partículas do modelo estándar está completo. O que pasa é que nós traballamos ca hipótese de que o modelo estándar é, como acabo de dicir, só un modelo aproximado que é un subconxunto dunha física máis completa, porque pretendemos que a materia escura e a enerxía escura sexan incorporadas, e incluso tamén a gravitación, dentro dese esquema do modelo estándar. É dicir, os físicos gustannos as teorías do todo, non? E hoxe en día a gravitación está fora do modelo estándar
e despois a materia oscura e a enerxía oscura tamén. Que sucede? Que ás veces tamén nos temos que contentar con traballar con cousas que, collendo de un lado e de outro, axuntamos e podamos facer prediccións con elas. Por exemplo, iso é o que fixo Stephen Hawking, non? A radiación Hawking é coller relatividade xeral, coller física cuántica, que en principio a nivel microscópico non son compatibles, colleu a relatividade xeral a nivel macroscópico, mesturouno con física cuántica a nivel microscópico e fixo prediccións como poden ser pois a da radiación Hawking que se poden facer. A ver, vale, graciñas a xente do Instituto Santiago Apóstolo e xa sabedes que xoves tedes outra charla. Creo que non temos máis preguntas e entón, bueno, vou pechar, se non vos parece mal. Alguén quere preguntar algo máis? Estou aquí repasando as que xa preguntastes. Carlos Salgado. Hola. Un saúdo cariñoso, como antigo alumno. Moi ben, graciñas. Vale. Bueno, pois deixámolo aquí, entón. Moitísimas grazas a todos os que vos xuntastes, ainda seguides 60 de vos por aí, e pecharemos a nosa charla. Creo que Elena está compartindo agora, vou no mandar, non? A pantalla na que esencialmente anuncia, bueno, ademais é un crack Alejandro Vilar, eu, vamos, non a perdo a semana que ven, ademais de ser un artista que é capaz de tocar o piano, tedeslle que pedir que vos toque o piano tamén, é un grandísimo físico, unha grandísima persoa, e ademais unha gran promesa da física galega, Alexandre Vilar, o sea que non a perdades, o xoves que ven, vale? Bueno, pechamos entón, xa sabedes, o xoves ás 4 tedes unha cita. Veña.